Arteixo, unha das cidades máis bonitas de toda Galicia. Ten magníficas praias, fermosas paisaxes e xente única e especial. É unha fonte de beleza indiscutible. E como a calquera cidade, ten as súas historias. Historias tan bonitas como esta. Isto que fai aquí. Mamá! Mamá, que fai isto na miña habitación? Pois mira, filliño, esta é unha foto dos avós cando eran moi novos. Que che parece se che conto a historia de como se coñeceron? Gustaríache? Vale. Hola Julia. Anda, hola Mario, ¿qué tal estás? Pues muy bien, acabo de conseguir este libro de un escritor favorito de puro miradre. ¿De qué estás leyendo? Tengo que leer cantares gallegos para el instituto, pero a ver, es que todos creen que Rosalía acaba encantándome, la mayoría de sus obras. Qué sorpresa, no sabía que eras una apasionada de lectura, pero podiendo hablar a tu casa, ¿qué estás leyendo aquí? Confío que voy. Lo que pasa es que mi hermano Diego está con la moza en la casa y no consigo encontrarla. Por eso decidí ir a esta placilla, ya que el único ruido que hay es dos pájaros. La verdad es que tu hermano no podía ser más inoportuno, pero que llevamos a hacer. Lo único visto es que pude hablar contigo un ratillo. Yo también disfruto de nuestras conversas. ¿Qué tal si vamos a mi casa, tomamos algo y podés ser tranquilamente? Estaría bien. Voy a llamarle por la otra parte, Mario. Mira lo que quiero. Vale, pues hicimos entonces que voy a ir a pedir. Esa fue la historia de cómo se conocieron los dos a vos. ¿Gustó, che? Moito, pero ti non te pareces nada ningún dos dous. Ai, filliño. Eso é porque son adoptado. Gustaría que se conte esa historia tamén? Por que non? Que vos vai ajudar a acoller a un precioso neno no voso fogar. Pásate por aquí, por favor. Sentadevos, por favor. Bos días. Bos días. Este é o señor Manolo Varela. Vai axudarvos a
adoptar un neno como xerente da xencia na que. Para empezar, díceme os vosos nomes, por favor. Eu chamo-me Mario Pérez. Eu chamo-me Xulio García. Cantos son ustedes? Eu teño 32 e eu teño 33. Por que queredes adoptar un neno? Porque sentimos que nós temos un vacío na nosa vida e queremos arranxarlo con un neno. Por que credes que estades capacitados para ter un neno? El traballo de arquitecto e o traballo de abogado, e creo que o neno que adoptamos pode vivir un pouco feliz. E tedes tempo para estar con él? Tedes asistenta ou non traballades todo o día? Non traballamos todo o día. De feito, él vai por as miñas e eu vou por as tardes. Vale, eso está moi ben. Vivides nun piso ou nunha casa? Vivimos nun piso. Pero é pequeno, tedes un cuarto pa él ou vai ter que dormir con vos? O piso é bastante grande, ten bastantes habitacións. Donde vivides? Vivimos na Coruña, cerca do Costa Inglés. Vale. En caso de urxencia, tedes pais vosos que os vosos pais que os podan axudar? Sí, ou... Sí, poden podernos unir en un caso de que non podamos. Vale, eso está moi ben. Ti que opinas, Rodolfo? Pois, pareceme a parella ideal para adoptar un neno, pero gustaríame facerlle un par de preguntas. Adiante. Gustaríame saber por que queredes adoptar e non tedes vos un fillo biológico. A razón diso é que eu non podo ter un fillo. Sinto moito. Pero tenemos que continuar con a nosa entrevista e tamén gustaríame saber se tedes algunha enfermidade ou antecedentes delas na vosa familia que poida afectar ao crecimento do neno na vosa familia. Non temos diso. Vale, eu xa rematei. Podedes continuar. Preferides un neno ou unha nena? Unha nena. Canta idade tería? A ser posible un bebé. Creemos os dous que reunides as condicións necesarias e por eso vamos a darvos un fillo. Trae o contrato, por favor. Necesito que firmedes os dous, un aquí e outro aquí, por favor. Aquí, por favor. O contrato xa está firmado, agora só falta que Rodolfo os traia a vosa nena. Rodolfo, por favor. Aquí tedes a vosa filla. Moitas gracias. Espero que seades moi felices. Moitas gracias. Xa. Por hoxe xa non hai máis historias. Pois estivo moi interesante. Eu vou á miña habitación. Vaite, filliño, vaite. Thank you.